Ben, boas tardes a todos. Chámome Luis Taboada. En nome de Namentras, en primeiro lugar, darlles as grazas. Sí. Ben. Darlles as grazas a todos pola asistencia a este acto que, como sabedes, leva por título Presente e futuro da esquerda. Namentras é unha asociación que pretende modestamente ser un punto de encontro, de reflexión e debate da esquerda, ou mellor dito, das esquerdas, dende unha perspectiva plural, aberta e sin tutelas. No subtítulo da nosa denominación, a que temos nos nosos estatutos, declarámonos sin matices e con toda claridade que tentamos o imprescindible impulso e renovación do pensamento crítico, do pensamento de esquerdas. Hai algo máis de 2 anos, na nosa declaración fundacional, dicíamos, aspas, fai unhas décadas un grupo de economistas encabezados por Milton Friedman elaborou unha nova doctrina segundo a cal o mundo, tras milenios de pobreza, era por fin rico. Iso debíase, segundo Friedman, a que se inventou un motor eficaz, o capitalismo e a libre empresa. É un potente carburante o beneficio. En canto máis beneficios se conseguise, maiores serían os logros do sistema. Librémonos entón dos impostos, dos obstáculos que para o mercado representan os servicios públicos e a seguridade social, e das múltiples regras que limitan o beneficio acumulable das empresas. Sexa cal fora a actividade en cuestión, o equilibrio alcanzado polo mercado é sempre o mellor posible, calquera intervención pública só pode deterioralo. Este era o núcleo duro do discurso ultraliberal de Friedman e os seus amigos. Esta filosofía simplista que aboga polo afán de ganancia, a reducción de impostos e a disminución do papel do Estado logrou nun tempo récord a adhesión dos patróns da industria e as finanzas, da maioría das forzas políticas e dos gobernos. 30 anos despois, o panorama é desolador. Os ricos enriqueceronse aínda máis, as desigualdades disparáronse, tanto entre o norte e o sur como no interior dos nosos países. A pobreza masiva reapareceu nas nacións desenvolvidas, a protección social se erosiona en todas partes, os servicios públicos están ameazados, o esgotamento de recursos e a contaminación prosperan sen contención, o sistema volveuse inestable e logo de 6 grandes crisis regionais desembocamos nunha crise xeral na que estamos inmersos. Tal é o legado do neoliberalismo. Con todo, pese ao estrepitoso fracaso das políticas e dos valores neoliberais, a esquerda foi incapaz de realizar unha análise seria sobre a crise e de formular un proxecto e un discurso que lle permitan abordar e liderar o futuro. Por iso, aínda que pareza paradóxico, as mesmas forzas políticas e sociais que xestaron e incubado a grave crisis que nos arrasa seguen dirixindo o proceso político e económico. Pechamos aspas. Sin entrar no análisis fino desta situación de retroceso presente das esquerdas en Galicia e en España, mesmo na Unión Europea, que corresponde en todo caso introducir ao noso relator convidado e ao posterior coloquio entre todos os que estamos aquí presentes, poderíamos convir que en España unha proba elocuente é o resultado da consulta electoral do pasado día 22 do corrente mes de maio, que dibuxe un panorama político que un observador ingenioso calificaba que pasábamos do bipartidismo ao monopartidismo. Tal é a dimensión do retroceso. Para tentar abrir esta reflexión, que sempre gostaríamos rematar en propostas, hoxe temos o privilexio de contar como relator con o noso antigo amigo, prezado e ben querido compañeiro Anxo Guerreiro, Geluco. Aínda que trátase dunha persona amplamente coñecida e mesmo moi seguida cotidianamente dende as súas atalayas de análise e opinión en prestixiosos medios de comunicación, pode haber persoas que non teñan esa trazabilidade sobor da trayectoria política e vital de Geluco. Para eles, un breve apuntamento biográfico. Anxo Guerreiro Carreiras naceu en Sermá de Lugo en 1945,
Debido ao traballo dos pais, a familia trasladouse a Lugo en 1946, cidade onde Geluco cursou estudios primarios e o bacharelato. En 1968, despois das revoltas universitarias de Santiago, ingresou no Partido Comunista de Galicia, organización na que dende moi cedo ocupou responsabilidades políticas. A súa actividade levou na cadea en varias ocasións. Foi candidato comunista por Lugo ao Congreso dos Diputados nas primeiras eleccións democráticas en xuño de 1977, membro da Comisión dos 16, encargada de elaborar o anteproxecto de Estatuto de Autonomía de Galicia, encabezou a delegación do Partido Comunista de Galicia que negociou o Estatuto vixente na actualidade nos chamados Pactos do Hostal. Membro do Comité Central do PCE dende o Pleno de Roma de 1976 e do Comité Executivo do mesmo partido dende 1978. En 1979 foi elexido secretario xeral do PCG, cargo que desenvolveu ata 1995. Representou o PCG como diputado pola Coruña na primeira legislatura do Parlamento de Galicia, 1981-1985, cando o seu labor lle valeu o prestixio recoñecido por todas as forzas políticas. Dende 1986 foi coordinador de Esquerda Unida e posteriormente de Esquerda de Galicia, organización coa que acudiu ás eleccións autonómicas de 1997 en coalición co PSDG e que posibilitou que de novo fora eleito diputado no período 1997-2001. Nas eleccións de 2001, Esquerda de Galicia presentouse en solitario, con Geluco como candidato á presidencia da Xunta. Tras dos malos resultados habidos, Anxo Guerreiro dimitiu e puso fin a unha militancia partidaria de máis de 3 décadas. Remato. No réxime franquista, o voluminoso expediente policial de Anxo Guerreiro, datado o 23 de marzo de 1976, remataba co seguinte parágrafo. Aspas. Por todo lo anteriormente expuesto, el detenido Ángel Guerreiro Carreiras se le considera como un elemento sumamente peligroso para la paz y la convivencia social, así como una amenaza constante contra el orden público, pues trata siempre de desbocar los normales conflictos sociales en demérito del orden establecido. Cerramos aspas. É dicir, que estamos diante dun cidadán de cuidado, de moito cuidado, é evidente. Hoxe é unha honra para min poder presentarlo nun acto público e para namentras telo con nós. Geluco, benvido, tes a palabra. Pois moitas gracias por iso. Bueno, xa sabedes que estas presentacións os amigos sempre as fan exageradamente e merecidamente no meu caso, non? Pero, bueno, primeiro quero saludar os asistentes que todavía, despois do resultado electoral, teñen a moral de estar hoxe aquí e a namentres por organizar este debate que debe de ser, escoítase ben, non? O principio dun debate máis profundo do conxunto das esquerdas en Galicia e en España. Eu diría tamén en Europa. A conferencia estaba pensada para antes das eleccións. Creímos oportuno, na mentras, deixala para despois do proceso electoral, tamén así sabíamos os resultados, se estes confirmaban ou rectificaban as nosas opinións sobre o que estaba pasando. Pero falaremos tamén de eleccións en que seña brevemente. E o que quería señalar eran as liñas forza, permitiredes que as liñas forzas que caracterizan a situación, certamente desde o punto de vista esquemático, porque nunha conferencia de media hora ou de 40 minutos pois non se pode, pero como aquí hai xente que conoce ben a situación, que ten unha amplia experiencia e un amplio conocimiento da vida política e social, pois é evidente que o necesario esquematismo será comprendido, e ademais para iso está o coloquio ao que vos emplazo desde este momento. A presentación que facía Luís era, o título da conferencia era Presente e futuro da esquerda. Este é o título, podía ser outro calquera. O que a nós nos interesa de todas maneiras, de forma importante, determinante, é reflexionar sobre 4 cuestións fundamentales. Chámese como se chame o título da conferencia. Estas 4 cuestións son
as seguintes. O que hai que, me parece a min, a sociedade democrática debe de respostar, e a esquerda en primeiro lugar. E é, que está pasando en Europa, e máis alá no mundo, pero particularmente en Europa e en España? Que está pasando? Segunda cuestión, por que está pasando? A terceira sería como afrontar esta situación e como intentar revertir esta situación. E a cuarta, cual é o papel ou cal debería de ser o papel da esquerda en este proceso de reversión da situación. É dicir, que está pasando, por que está pasando, como afrontalo e cal é o papel da esquerda ou cal debería de ser, cal é outra cousa. Que está pasando? Pois eu creo que a declaración que leía Luís de Namentras, coa que algo tivo que ver, pois resume perfectamente o que está pasando en Europa particularmente, pero tamén no mundo. Ele decía, hai uns 20 ou 25 anos estamos asistindo a un proceso no que se dan os seguintes feitos. Primeiro, asistimos a unha profundización sin precedentes das desigualdades no mundo, tanto entre os países pobres e ricos como no interior de cada país. Vou a darvos 3 ou 4 datos para non cansarvos, reveladores. Primeiro ano en que hai estes datos no mundo, 1816, principios do século XIX, é dicir, fai 2 séculos. A relación entre o PIB dos países ricos e dos países pobres era unha relación de 3:1. Os países ricos triplicaban aos países pobres na relación dos seus PIBs. Fai 200 anos. En 1950, poño isto porque cando empeza o estado de bienestar realmente en Europa, a relación era xa de 35:1. En 1992, de 72:1. En 1995, de 86:1. E o último ano de que temos relación, 2005, de 92:1. Esa é a relación que hai hoxe entre os PIBs, entre a riqueza nacional dos países ricos e dos países pobres. É evidente que é unha escalada sin precedentes das desigualdades no mundo. Segundo, é verdad que reapareceu, está reaparecendo, isto é un fenómeno máis próximo, está aparecendo de forma masiva a pobreza nos países desenvolvidos. No noso país, o nivel de pobreza, según organizacións de todo tipo, de distinto orden político-social, como Cáritas, sitúano no 20%. Terceiro, é evidente que a protección social desde fai anos está se erosionando en todo o mundo desenvolvido. En uns países máis que en outros, pero en todos os países desenvolvidos. Os servicios públicos están deteriorándose en todos os países e están amenazados tales como hoxe os conocemos. Xa están privatizados e deteriorados servicios tan importantes como eran os ferrocarriles británicos, os transportes en Holanda, a enerxía en Suecia, que ademais non só se deterioran os servicios públicos, e que iso leva a unha ruptura da cohesión social. En Suecia, por exemplo, a xestión privada da enerxía leva a que as zonas rurales ou semirurales, comparado coas zonas urbanas, as desigualdades se teñan disparado. En Holanda os transportes é unha auténtica catástrofe desde que están privatizados, etc. Pero agora non só son estes servicios, energía, transportes, auga, etc., o que se privatizou, é que agora está abrindo o debate sobre os 2 servicios básicos dunha sociedade, que é a sanidade e a educación pública. E é evidente que en ambos casos ábrese un debate, en outros sitios xa se están tomando decisións que romperían a cohesión social, a equidade do sistema e, polo tanto, unha dos logros máis importantes do proceso civilizador. Estánse esgotando de forma irreversible os recursos naturais e o deterioro do medio ambiente avanza inexorablemente sin que se poda chegar, sexamos capaces de chegar a un acordo internacional sobre a sostenibilidade do noso planeta. E, efectivamente, referíase Luís á inestabilidade do sistema. Estamos en unha crisis
donde todo o sistema é inestable, pero xa ben precedido de 6 crises regionais que foron mantidos no ámbito regional, como a crisis do tequila, como no sureste asiático, etc., nos últimos 15 anos. Isto todo en Europa, podemos, ou quizá que sería mellor, podíamos decir que tiñamos un modelo, unha tradición propia europea, que independentemente das diferencias entre os países que as hai, non é o mismo modelo alemán que o modelo republicano francés, o modelo social sueco, o Reino Unido, os países do sur de Europa. Non son iguales, hai profundas diferencias. Pero había dous elementos que definen ou definían o modelo social europeo que era común a todos os países do modelo social europeo. O primeiro era o compromiso entre o capital e o traballo. Había un acordo social entre o capital e o traballo para crear un estado do bienestar, para crear un sistema de cohesión social. E o segundo elemento que nos definía era un estado intervencionista que tiña capacidade para reorganizar a economía, para influir na economía e para garantir a cohesión social. É dicir, un Estado moderno que ademais se instaura de forma moi importante despois dos anos 50, despois da Segunda Guerra Mundial, fundamentalmente por dúas razóns: pola existencia en Europa, cousa que non ocurría no norte de América, de un potentísimo movimento de tipo socialista. Cando falo de tipo socialista, incluyo xenéricamente basto este epígrafe a socialistas, comunistas, mesmo anarquistas, en un potente movimento social e político de tipo socialista en Europa. E a existencia de outro sistema no oeste de Europa que desde 1917 evidentemente competía co capitalismo e naturalmente o capital tuvo que facer acordos con ese movimento social e político de tipo socialista en Europa, precisamente para evitar que o modelo soviético fora o referente na Europa occidental e ganara adeptos na Europa capitalista. Era, pois, un Estado moderno cuya función fundamental, definitoria, fundacional, era que garantir que ningún poder privado, económico ou non económico, económicos, por suposto, ou non económicos como a Iglesia Católica, para que ningún poder privado pudera disputarlle aos poderes públicos a definición do ben común, a definición do interés general. O Estado estaba creado, este tipo de Estado, un modelo europeo, estaba creado para eso. Pois ben, hoxe coincidiremos todos en que ese modelo de Estado está en retirada, en franco retroceso, e está entrando en crisis profunda. E con el está entrando en crisis non só as devastadoras consecuencias sociales, sino que está entrando en crisis a política e a democracia. Retede isto da crisis da política e da democracia. Todo ese é o panorama esquemáticamente dito do que está pasando. O problema é por que está pasando todo isto. Cal é a causa de que este pasando todo isto? Eu creo que estamos asistindo a un movimento que baixo o nome de globalización estáse a producir un auténtico proceso de concentración financiera e oligopólica que, patrocinado por grandes poderes de carácter global e orixe non democrático, está saltando as normas de regulación do Estado, escapa a súa regulación e control, impón a súa lei e goberna o proceso mundial sin que haya poderes democráticos capaces de embridalo ou de sometelo ao interés general. É evidente que hoxe non existen esos poderes democráticos capaces de someter a estes grandes poderes económicos ao interés general. E cal é o resultado? O que comentábamos antes, a devastación social
e a crisis profunda da democracia. Alguén dirá, seguramente, non digo aquí, pero seguramente dirán que esta definición da crisis da democracia, de que estamos existindo incluso a súa desaparición como concepción a que logo me referirei, é a definición de un novo, a descripción de un novo apocalipse. Pero quen pensa así, ou que sou un home moi pesimista, pero quen pensa así, que repase cantas veces escoitou e escoita que no actual situación mundial pois non hai marxen para outra política que esta. Pero se non hai marxen para outra política, se non é posible que haya alternativas democráticamente votadas, que simplemente que acreditan os mercados, e non hai alternativas posibles con arreglo unhas normas democráticas previamente pactadas, estamos ante a desaparición da democracia. Non do sistema de certas libertades públicas, hai liberdade de expresión, de reunión, mesmo estamos hoxe discutindo isto aquí, pero a democracia é outra cousa. E convén que desde o principio, se queremos encetar unha nova etapa, permitidme dúas palabras sobre a democracia. Eu, como sabedes, son un demócrata convencido. E máis, se hoxe me tuvera que definiríame políticamente como un demócrata de esquerdas. E poño o de demócrata por diante. Que quero decir con isto? Que a democracia non é un sistema de votación e elección solamente. E máis, é verdad que as eleccións e formas de elección hai desde que o mundo é mundo. É dicir, as eleccións para determinar quen manda, quen goberna, inventáronse para correxir dúas cousas. Unha, o poder hereditario, e dúas, que o poder se conquistara pola forza. Por tanto, as eleccións determinan quen manda, quen goberna. Pero sin eleccións, non haya dudas en este tipo, non pode haber democracia. Non hai democracia. Pero as eleccións só crean unha democracia si e solo si están en un contexto de estructuras democráticas que impiden que as eleccións leven ao poder absoluto, que é o que está ocurrindo. Dito de outra maneira, o sistema democrático é un conxunto de estruturas complexo que impide ou debe de impedir que exista un poder dominante. Ten que haber contrapesos políticos e sociales que impidan o desequilibrio nos poderes na sociedade. Pondrei dos exemplos. Se o poder, se non hai instrumentos ou están obturados, como está ocurrindo ahora en España, para controlar o poder político e económico, pois é moi difícil falar de democracia, falar de contrapesos. Ou, por exemplo, as reformas laborales que se están propoñendo no mundo desenvolvido en España, en Portugal e en outros lados. Reformas laborales que van a darlle todo o poder ao empresario. Son casi unha nova lei de familia do antigo réxime. Digo, do réxime pre-napoleónico, non do antigo noso. Que prácticamente lles falta poñer en vigor a ius prima nocte, o dereito de pernada, porque iso é a realidade. Unha vez que entras na empresa, acabouse a democracia. A democracia é calquer forma de protesta dentro de pouco. E, polo tanto, se iso ocurre e se desequilibra a relación xa de por sí originalmente desequilibrada entre o capital e o traballo, é evidente que afecta a toda a estrutura democrática, ainda que haya eleccións, para poñer un exemplo. Por lo tanto, a democracia debe de quedar claro que é algo máis que eleccións e forma de elixir o poder. Sin eso non hai democracia, pero sí e solo sí é democrático no caso de que este inserto en un equilibrio de poderes que está desaparecendo nas sociedades modernas europeas e na norteamericana. Por lo tanto, convén, por eso me defino desde o punto de vista democrático en ese sentido. E agora é evidente que por este proceso de concentración financiera e oligopólica no mundo, é evidente que
porque os poderes públicos elegidos democráticamente están ao dictado desos mercados. Non responden ás necesidades, nin ás necesidades, nin ao que decida as poblacións. Poñamos dous exemplos ben cercanos, o de Portugal e do España. En Portugal acaba de producirse un feito insólito. Un goberno presenta un plan de axuste económico duro ao Parlamento, que é elegido polo povo portugués, e o Parlamento rechaza ese axuste duro do goberno. E ao día seguinte, non aos 48 horas, ao día seguinte a Unión Europea, a Comisión Europea e os órganos da Unión Europea dicen ao goberno portugués que están en quiebra e que os van a intervenir. É dicir, que hai que intervir, hai que rescatalos, chamase ahora, porque os eufemismos son moi importantes. Entonces, ese rescate consiste no siguiente: vamos a prestarvos para salir adiante 80.000 millóns de euros a tipos de interés de usura, hasta do 7,5%. E a cambio de eso, de prestarvos os cartos a intereses de usura, vos tedes que facer o seguinte: privatizar todo o patrimonio público que quede en Portugal. Todo o que quede. Que xa non queda moito, pero o que quede. Unha reducción drástica dos servicios sociales, incluído a sanidade e a educación. E terceiro, unha reforma laboral que a española ao lado de que lle piden en Portugal é unha broma. Unha broma. E dicen, literalmente, oficialmente no seu comunicado: e este é o programa económico, coma, gane quen gane as eleccións. Xa de vos, se iso pode chamarse democracia. Este é o programa económico, gane quen gane. Punto. Por lo tanto, decidan vostedes que vai a xestionar as nosas órdenes, a nos senos igual que seña Pepito que fulanito, pero este programa. Por lo tanto, sabedes como a votación e elección de por sí crea unha democracia en Portugal. Crea e elixe aos xerentes do programa que decidiron poderes económicos de carácter global e origen non democrático. E en España? Pois en España, según se dice, conocedes todos, o 9 de maio do ano pasado, lle puxeron en Bruxelas unha pistola na xen de Zapatero e dixen: este programa o intervimos a economía española. Zapatero tiña dúas opcións. Eu creo que se equivocou na que tomou. Tiña dúas opcións: aceptar o programa ou ser intervenido, ou outra, convocar eleccións anticipadas, non porque as pedir ao PP, porque ese era un programa absolutamente contradictorio co que votou a sociedade española. E cando se cambia radicalmente de programa, hai que empezar unha nova legislatura e sometelo á votación dos ciudadanos. Non sei se teria ganado ou perdido. Seguramente perdería por moita menos diferencia que perdeu agora, e que vai a perder despois. Pero, sobre todo, tendríamos unha oposición legitimada para impedir que o PP apregara ese programa. E ora, nin temos goberno, nin teremos dentro dun ano unha oposición con autoridade moral para exigirle ao PP que non faga o que vai a facer. Porque a resposta está clara. Pero non se poñan vostedes así: home, se estamos facendo prudentemente que vostedes puxeron en marcha. É dicir, que nos quedamos sin goberno e sin oposición. Pero esos son os exemplos de como está a calidade democrática no noso mundo. Os efectos sociales devastadores do neoliberalismo e a ruptura ou a deterioro a límites insospechados da nosa calidade democrática. Pero mesmo a política en general. Fixadevos ben, todos os gobernos, tamén os de dereitas, están en crisis. Porque está en crisis a política, porque é banal a política, porque mandan outros. E, por exemplo, temos que no Reino Unido acaba de ganar a coalición conservadora liberal unhas eleccións fai 9 meses, non fai 9 anos, e xa acaba de recibir un varapalo terrible dos electores nas eleccións municipais. E doña Angela Merkel
parece que se come o mundo, resulta que o que fixo foi ganar unhas eleccións fai 2 anos e agora nas principales lenders alemanes está sufrindo unha catástrofe electoral desde Renania a Baden-Württemberg. Baden-Württemberg é ademais unha zona onde levaba gobernando 60 anos a dereita. É da mesma catástrofe electoral que vai a ter o PSOE en Andalucía, para que nos entendamos. Gobernaba desde fai 60 anos, é das zonas máis desenvolvidas e ricas de Alemania, e acaba de perder as eleccións. Non só as perdeu, unha catástrofe como o Partido Socialista en España. Non é que as perdera por pouco, no feudo histórico da dereita alemana, da CDU alemana. En Francia, pois parece que Sarkozy nestas eleccións municipales non sabe moito mellor que Zapatero. E mesmo en Italia, o eterno Berlusconi perdeu os feudos de Milán, de Turín e de Bolonia. Que quero decir con isto? Que os gobernos, a esquerda está nesta situación, pero e a democracia, pero os gobernos, incluídos os de dereitas, están atenazados entre dous movimientos, entre a imposición dos mercados que impoñen unha política sin desviarse un milímetro e o crecente descontento da ciudadanía. E, polo tanto, señan de dereitas ou de esquerdas, sufren derrotas moi serias. Naturalmente, finalmente, na maioría dos países acaba gobernando outra vez a dereita, que cambia o candidato, etc., etc., e a esquerda está en unha situación moi delicada. Mesmo incluso se analizamos en realidad o que está pasando estes días nas rúas e nas plazas de España, o movimento este chamado do 15M, no fondo esta situación é a que denuncian os ciudadanos intuitivamente. É verdade que hai en ese movimento numerosas propostas, unha disparidade de propostas, a veces algún demagogo lles pide que presenten alternativas que non é capaz de presentar, pero en fin, é verdade que hai unha diversidade de propostas, pero eu vexo en eles, en os comunicados que lín, en as cousas que lles escoitei, 3 cousas que están claras. A primeira, que protestan contra unha crisis económica e contra os devastadores efectos sociales desa crisis económica que os deixa sin futuro. E os rapaces que vin en estas manifestacións, en estas concentracións, desde logo de marxinais non tiñan nada, do que se chama aqueles movimentos contestatarios marxinais, non. Eran estudiantes, profesionales novos, xente que quere un futuro e que ten unha preparación para un futuro, maioritariamente. Segundo, había unha contestación sistemática, durísima, contra a insoportable e insultante reparto das cargas da crisis económica. Por primeira vez desde a miña xeneración empezase a poñer outra vez en entredito os banqueiros, que hasta ahora eran uns señores absolutamente respetables, forrábanse a nosa conta, creaban as crisis, nós lle pagábamos as crisis, pero eran respetables. Home, por fin volven a ter sombreiro de copa e puro e frac. É dicir, porque é evidente que hai un reparto injusto, insufrible da crisis que ademais crearon eles mesmos. E finalmente había unha reivindicación de maior calidade democrática no noso país. Isto é unha evidencia. Logo, todo eso madurará, pero é evidente que estes 3 factores estaban presentes de unha forma máis consciente ou menos consciente, ou creo que máis que menos, no movimento de protesta. Terceira cuestión, como podemos afrontar esta situación? Bueno, eu creo que o dilema a que nos enfrentamos os ciudadanos e as sociedades no século XXI é o seguinte dilema. Ou creamos, hai que decidir quen vai a gobernar o proceso económico, político e social no mundo, e nas nosas sociedades en particular. Si vai a ser os mercados e as institucións
mundiales ao seu servicio, como son o Banco Mundial, o Fondo Monetario ou a Organización Mundial do Comercio, a OMC, se van a ser os mercados e os grupos oligopólicos no mundo ou van a ser poderes democráticos que, embridando esta xente, sometan a esta xente ao interés general. Ese é o dilema, esa é a cuestión central de todo, de toda a cuestión. Para iso debemos de ser conscientes dunha cousa, da primeira cousa, que non o podemos resolver en cada país, que non podemos embridar os mercados desde España, desde Francia, desde Alemania, desde ningún lado, que non podemos, e buscar calquer solución ou articular calquer proxecto que non teña en conta isto é facer retórica política que nos pode satisfacer identitariamente, pero que non ten solución final. Ou regulamos os mercados no ámbito geográfico político que é posible facelo eficaz, ou non o lograremos. E o descontento irá increscendo, o deterioro da democracia irá increscendo, e habrá seguramente solucións non como as do pasado, de certo autoritarismo, aínda que se manteña un sistema de libertades públicas para frenar a protesta social, pero non habrá solución, simplemente deteriorarase todo o noso sistema democrático, a súa credibilidade e o seu funcionamento. Ahora ben, a situación é bastante complicada, porque a Unión Europea, por exemplo, que sería un dos marcos, non o único, pero un dos marcos esenciales para regular os mercados, para regulalos de forma eficaz, non parece que camiñe na boa dirección, máis ben parece que se descompón, porque claro, tres datos recientes corroboran o asunto. Hoxe mismo, onte e hoxe, está Obama en Londres. E se vos observastes o que pasou ali, é un toque dos Estados Unidos prácticamente de desprecio á Unión Europea. Dixo que hai que revalidar a alianza estratégica entre Washington e Londres, e non falou da Unión Europea. Falou exclusivamente de Londres e Washington. É dicir, dun novo eixo angloamericano que poda manter a hexemonía no mundo. Esas son as palabras exactas do presidente dos Estados Unidos. Sabedes que non parece que o Reino Unido este moi pola labor de avanzar na Unión Europea. Segundo, estamos asistindo ao levantamento por primeira vez en anos novamente das fronteiras internas de Europa, como acaba de decretar o goberno danés. E terceiro, acabamos de asistir prácticamente á revisión do Tratado de Schengen a instancias de Francia e de Italia, o cal conleva a limitación drástica da libertad de circulación das persoas no seno da Unión Europea. É dicir, tres retrocesos, todos son retrocesos desde fai moito tempo frente á necesaria construción de Europa, que é a única forma. Logo veremos o que ten que facer a esquerda antes. Ademais disso, todo isto conleva a que Europa empeza a ser irrelevante no mundo. Eu quero recordar a un vello antifascista italiano que encabezou as listas do Partido Comunista Italiano durante moitos anos e que é unha das persoas máis relevantes da historia da Unión Europea. A ele está dedicado o edificio central de Bruxelas da Unión, que se chamaba Altiero Spinelli. Altiero Spinelli era un antifascista italiano reprimido por Mussolini e que encabezou as listas moitas legislaturas do vello Partido Comunista Italiano. Este home xa fai 25 anos escribe un libro que se chama Europa, unidade ou decalencia. Non agora, que isto é evidente, cando China, India, Brasil, Suráfrica e tal, cando as sociedades emerxentes están disputando a hexemonía, con todo dereito, claro. Xa entón,
Spinelli decía eso. Formulaba en esos precisos términos o futuro de Europa. E segunda cuestión, é necesario, por lo tanto, ademais da construción europea, é reformar algunhas cuestións fundamentales para que podamos competir no mundo con alta tecnoloxía, con valor engadido, que é a forma tamén de financiar o noso estado de bienestar. Ahora ben, terceira cuestión. Para que Europa e a Unión Europea seña imprescindible para de verdad abordar os problemas de fondo, non quere decir que mentres eso non se realice, nos países non se pode facer nada. Porque entonces todos os gobernos dirían, no, como non hai Unión Europea, como non hai Unión Política, como de momento non hai un marco regulador regional da Unión Europea, non sei que temos, diría Zapatero, teño que facer isto, porque como non hai Europa, Merkel diría, teño que facer isto, etc. Non. Pódense facer moitas cousas. Hai un amplio marxen tamén nos Estados. Non para abordar totalmente os problemas de fondo, como diría, pero hai resortes, hai marxen. Por exemplo, en España estamos empeñados, dícese, na loita contra o déficit público. Bueno, pero por que para loitar contra o déficit público temos que recurrir só ao recorte do gasto público e non aumentar os ingresos? Non parece que iso, pois os mercados se rebelen contra iso, nos interveñan por iso, non. Por que podemos consentir máis de 100.000 millóns de euros anuales de fraude fiscal? Por certo, con unha mínima parte diso cubríamos o déficit público do noso país. Non tiñamos que recortar en ningún servicio público, ningún servicio social, nin tiñamos que abordar o recorte das pensións ou dos salarios dos funcionarios, etc. Por que tiñamos para combatir o déficit público que reformar o sistema de pensións, se iso no mellor dos casos tendrá efectos durante moitos anos despois? Non se pode decir que a reforma do sistema de pensións, que xa é discutible, que teña que reformarse para mantelas, dende logo efectos inmediatos contra a crisis non ten. Por lo tanto, podíase facer outra cousa. A reforma laboral é bastante evidente que nin creou empleo, nin limitou a precariedade do mesmo. Bueno, así en general, quero dicir, por que non podíamos ter, por exemplo, para a calidad democrática, unha lei electoral distinta que permita que se exprese o pluralismo real, político e social da sociedade española? Por que non podemos ter uns medios de comunicación públicos, democráticos, que non teñamos que sufrir? Eu era presente cando o valedor do pobo, en pleno do Parlamento, presentando o seu informe anual, dice literalmente no seu informe anual que os medios de comunicación público, neste caso de Galicia, pero podemos estendelos, nin son veraces, nin respetan o pluralismo político, nin a veracidade informativa. É que o valedor do pobo lle diga aos medios de comunicación que non respetan a veracidade informativa, é como dicirle a un juez que é un prevaricador. Exactamente o mesmo. Por lo tanto, todo eso podía facerse. Por que non se fai? Aí non lle podemos botar a culpa aos mercados. Ese marxen témolo. Hai un marxen tamén. Por lo tanto, é verdad que non podremos abordar seriamente os problemas fundamentales da sociedade española e da sociedade europea se non temos un marco regulador capaz de emblidar os mercados, pero tampouco hai marxen cero. Hai un marxen e un programa que pode realizarse no noso país. Pero queren acabar tamén co poder, co equilibrio de poder entre traballadores e empresarios. Aquí está Demetrio, o secretario de Comisións Obreiras, que podía explicar as dificultades que os ultras da patronal poñen para a reforma da negociación colectiva. É que é evidente que se entre traballadores e empresarios hai unha reforma laboral que prácticamente lles dá todo o poder, o despido barato, libre, precario, etc. E ademais nos negan a capacidade de negociación colectiva, cal é a relación entre capital e traballo? É dicir, que todo eso hai un certo marxen. Hai un marxen para facelo, é tamén de vontade política.
E a iso renunciou o goberno, quer dicir que podía haber esa cuestión. Insisto moito en isto porque senón a disculpa de que non hai Unión Europea nos inhibiría a todos de ter que facer algunhas das cousas que sí podemos facer e que hai marxen para facer. Finalmente, remato sobre a situación da esquerda. A esquerda europea está composta hoxe por varias corrientes plurales, non? Están as corrientes da esquerda que proceden tradicionales, digamos, da esquerda de matriz socialista ou matriz comunista, están novas esquerdas europeas e están tamén as expresións políticas máis acabadas en un sitio que en outro do ecoloxismo político. Bueno, eu creo que a esquerda europea está en unha profunda crisis. Toda ela. Cousa que confirman as eleccións no noso país. A socialdemocracia está en unha profunda crisis mesmo de identidade, porque como asumiu durante o último período parte das teses liberais, evidentemente iso mutou o seu genoma, o seu ADN, a súa identidade. Isto é unha cousa bastante clara. Por certo, que iso non lle valeu nin para manter siquera o poder, o goberno en moitos sitios. E máis, iso alexa da súa base social tradicional e a leva á quiebra non só de identidade, sino tamén política e electoral. E outra esquerda que se reclama máis transformadora está situada hoxe en un discurso, en unha proclamas anticapitalistas moi reconfortantes para a identidade, pero é evidente que está en unha situación de relevancia política absoluta, carente de proxecto político. Non de diagnóstico, quizá, pero de proxecto seguro. E ambas as dúas teñen un problema engadido, e é que están refuxiados nos ámbitos nacionais. E cando van a Europa, máis alá de 4 frases, van a reivindicar tal cousa para o seu país dentro do marco establecido pola Unión, pero non teñen planteado un proxecto de cambio en Europa. Mantense o esquema europeo actual neoliberal e eles van a solicitar tal ou cal reivindicación para o seu país, pero nin siquiera iso podrán conseguir seriamente se non cambia a situación política europea e a situación general europea. Permitideme que conte algo para que vexades como está a situación da esquerda. Eu creo que había en España e en Italia no pasado 2 grandes partidos da esquerda, que eran o Partido Comunista de España e o Partido Comunista Italiano. Un mítico Partido Comunista Italiano que non só era un referente en Italia, sino que era un referente da renovación político e intelectual da esquerda europea, mesmo de sectores importantes da socialdemocracia europea. Pois moi ben, nós tiñamos ademais unha relación estreita con aquel gran partido. Era unha forza intelectual e política de primeiro orden. Había que habelos conocido. Moito non sei, conocestes, outros non. Pero merecía a pena conocer. Aquelo era un auténtico motor renovador da democracia e das concepciones da esquerda europea. Eu tuve incluso a oportunidade de estar co patrón da escudería Ferrari, do vello Ferrari, que era un militante do Partido Comunista Italiano, en Módena, porque nós estábamos, o Partido Comunista de Galicia, estábamos relacionados con Módena. Aquel vello patrón, que morreu 2 ou 3 anos despois, díxonos na reunión que o PCI era o partido máis importante da historia de Italia, que a él se debían todos os avances
que tuvo Italia desde a Segunda Guerra Mundial. Mesmo a unidade de Italia como nación. Era o partido da nación. Hoxe Italia está con problemas territoriales moi serios entre o norte e o sur. Aquel partido nucleaba Italia coa cohesión social e co seu proxecto político. Pois ben, aquel gran partido que era referente internacional, que era unha forza política e intelectual de primeiro orden no mundo, non é nada hoxe. É un grupo, unha pléyade de pequenas organizacións irrelevantes, sin capacidade de proxecto e sin capacidade de formular nada para Italia. É unha das razóns pola que Berlusconi sigue no poder. A destrucción daquel gran movimento político. Ese é un dos exemplos de como está a esquerda en Europa, porque era unha potencia que parecía inamovible. E a esquerda está tamén en crisis electoral en todas partes. Pero é a crisis de toda a esquerda. Porque fixadevos ben, o Partido Socialista francés sufre unha derrota, pero a esquerda tradicional francesa, que en outros tempos tamén foi moi poderoso, o Partido Comunista francés foi o primeiro partido do país, non medra. En Italia, pois o mismo. En España acabamos de ver unhas eleccións. En Galicia, cando o PSOE, por exemplo, perdía votos, pois subía exponencialmente o Bloque. Eu recordo nos anos 90, cando o Bloque pasou a seguir a segunda forza política de Galicia, pola crisis que atravesou o Partido Socialista. Pero é que agora baixan gravemente, retroceden severamente os dous partidos, o Bloque e o Partido Socialista. Ni siquiera recupera parcialmente un o que perde outro. Baixan os dous. E en España, o Partido Socialista, en outros tempos, cando a crisis da corrupción e da guerra sucia contra ETA, sufre unha crisis importante, non tan grave como a da hora, electoralmente, pero Izquierda Unida subira exponencialmente, chegou a ter casi 3 millóns de votos. Pero ahora o Partido Socialista, fai 3 días, saca o peor resultado en unhas municipales da historia democrática desde o 79 e Izquierda Unida non sube ningún punto. Por tanto, hai unha crisis de toda a esquerda, non nos fagamos ilusións. E que pode facerse para todo isto? Que debera de facer a esquerda, ademais de proclamas? Porque, como dicía Séneca, e acreditan os nosos mariñeiros, nunca hai bon vento para quen non sabe a que porto vai. E, polo tanto, que convendría facer? Eu creo que a primeira cuestión que a esquerda ten que plantearse é unha coordinación europea. Ten que dar unha batalla coordinada europea, social, política e sindical. Non pode seguir producíndose, incluso colaborar co dumping social que se está producindo na Unión Europea. Hai que facer realmente un frente común, un programa mínimo realmente operativo da esquerda político e social europea. Non conseguiremos institucións políticas, a Europa política en 3 días, pero o camiño hai que empezalo, e non se pode dar batallas entre países. É necesario, naturalmente hai que defender os intereses de cada país que son razonables, pero hai que ter unha coordinación operativa, política e social e institucional, pero política e social tamén a escala europea. A segunda, tamén no conxunto do Estado e nas comunidades autónomas. Eu estou temblando a que cada un, despois deste desastre electoral, sálvese quen poda e cada un ao seu, a ver se consigue 4 votiños máis do outro. A esquerda galega e española teñen que chegar a un programa de mínimos que, sin renunciar á identidade de cada quen, nin á competencia electoral, o que eu chamo un movimento de tipo de cooperación competitiva,
sin renunciar á identidade de cada quen, nos presenten aos ciudadanos un marco unitario de movilización político e social. E cando eso se fai, hai éxitos. E aquí temos os precedentes do Prestige. E temos o precedente da loita contra a discriminación lingüística. E temos os precedentes moi actuales da loita das movilizacións impresionantes en Vigo, Ourense e outras cidades pola sanidade pública. É dicir, unha serie de obxectivos comuns que podamos participar os ciudadanos democráticamente, que nos ofrezcan ese marco común. Non uns contra outros, a ver quen é máis de esquerda, quen é máis puro, non. Necesitamos que cada un manteña a súa identidade, o seu programa máximo, como se chamaba antes, a súa señal de identidade, pero iso é perfectamente compatible e debemos exixirlos que nos presenten un marco de acción común. E eu creo que en ese proceso hai que refundar a esquerda española. Refundar a esquerda non quere dicir crear algo ex novo. As cousas ex novo na historia solen ser bastante epidérmicas, pero é evidente que tanto os sindicatos como as forzas de esquerda teñen que refundar o seu discurso e a súa práctica política. Non é posible que o Partido Socialista temos que comunicar mellor coa xente, temos que acercarnos á xente, hai que traballar máis. Traballar máis sempre, hai que acercarse á xente tamén sempre. Pero hai que dicir que hai que ter un proxecto político claro. E esa colaboración de esquerda non se trata de sumar só nas institucións matemáticamente os votos en un movimento defensivo. Trátase de ter un programa común mínimo que nos permita a todos entrar en acción en un marco común compartido. Os que non estamos con un ou con outros, a ciudadanía en xeral. Esa é unha obligación. E finalmente, se iso non ocorre, efectivamente, pois habrá quiebras nos partidos políticos. Simplemente vou dar un dato e con isto termino. En España xa temos algúns exemplos. En España, a parte do conocido, empeza a surxir cousas novas. Non só o movimento 15 de maio. Por exemplo, xa funciona un foro plural en España, onde están partidos como Iniciativa per Cataluña, unha forza valenciana que acaba de superar a Izquierda Unida na Comunidade Valenciana, que se chama Compromís, acaba de sacar 2 diputados máis que Izquierda Unida, 7-5. Nas Islas Baleares non só son os que entraron estes mismos no Parlamento, sino que Izquierda Unida non entrou. Entraron eles. A Xunta Aragonesista e están surxindo en outras comunidades. E iso está conectando tamén con outra forza que se chama ECO, e que vai acabar habendo unha forza política estatal. Uns poñen a marca e outros as forzas sociales, etc. Digo isto porque se o PSOE e Izquierda Unida non reaccionan en serio en isto, eu non son partidario, son absolutamente contrario a dúas cousas. No pasado e hoxe. Creo que os que me conocedes sabedelo perfectamente. Eu non creo que estou contra a tesis de que hai que estar en un solo partido, toda a esquerda, iso que se chamou a casa común. Iso non é real. Iso non responde á socioloxía político-electoral e cultural da sociedade española. Por lo tanto, nada de casa común. Pero non volvamos ás dúas orillas, non volvamos a iso. Porque se ambos partidos maioritarios de esquerda van a iso, tendrán quiebras nos dous. E hai outros que sí queren montar outra cousa. E, polo tanto, xa veremos como iso ocorre, non? Quer dicir que empezamos un proceso. A discusión na esquerda española vai a ser de órdago, sobre todo na parte mayoritaria, que é o Partido Socialista, xa vedes o que está pasando. Se se dedican só a elegir candidatos, a ver se é Chacón, ou parece ser que Chacón xa non, ou é outro, se se reducen a que é mellor un congreso que as primarias, se todo é eso,
sinceramente, van a sufrir unha quiebra moi seria o Partido Socialista en España. E hai, efectivamente, outros referentes que poden nacer. Por lo tanto, vamos a entrar en unha dinámica nova a que hai que estar atentos, pero eu creo que estas son unha serie de cuestións e de reflexións que en ese proceso que vai a experimentar a esquerda española e a esquerda europea debemos de contribuir a que ese debate se produzca, que se produzca en términos políticos, programáticos. É verdad que unha alternativa política non é un programa solamente. Unha alternativa política é un programa que fixe obxectivos, por suposto, pero é unha estrategia para desenvolvelo, é unha política de alianzas para conseguilo, porque non se trata só de proclamar verdades do barqueiro, trátase de avanzar, de resistir primeiro e de facer conquistas despois, porque senón, sinceramente, non creo que avancemos. E eu creo que non estamos ante o momento de reivindicar as identidades frente aos outros, sino que se renunciar a ellos, debo de recalcalo, é exixible que a esquerda plural en Galicia e en España nos presente un proxecto que podamos compartir no sentido, naturalmente, en que estou falando en esta conferencia, non no sentido que veo ocurrindo hasta ahora. Isto é a miña reflexión necesariamente esquemática, polo cal vos dou as gracias por escoitarme tanto tempo. Moitas gracias. Ben, a continuación abrimos o coloquio. Se poden ir pedindo palabras, máis que grandes intervencións, bueno, ser máis directos, bueno, que haxe reflexións por descontado. E nada, empezamos xa. Suso.